boas tardes, benvidos a este partido amigable que se vai a disputar no Vila de Noia entre o Calvo Xiria e o Forber Reconquista de Vigo. Partido amigable que se vai disputar no día de hoxe. Onte o Calvo Xiria xa disputou un partido amigable en Culleredo con vitoria para o Calvo Xiria e hoxe devolve a visita ao Reconquista, xa que a semana pasada o Calvo Xiria desplazábase hasta Vigo para xogar contra eles con un marcador favorable a Reconquista por 35-32. Hoxe veremos a ver si somos quen pois de devolverlle esa vitoria ao Reconquista. Partido, polo que vemos, que sale no Calvo Xiria con Darío na portería, nos extremos Diego Vega e Jorge, na primeira línea Mario, Alex Gómez e Manu, e pivote para Julián. Partido preparatorio para dentro de 15 días o inicio desta primeira estatal. Veremos a ver esas sensacións que nos deixa o equipo. E primer ataque para Calvo Xiria, un ataque no que se saludan os xogadores. Balón que pasa por as mans de todos os xogadores, pasando esa pega que se colle ao inicio de cada partido. Xoga Alex Gómez, dalle se cruza a Mario. Xoga Manu Méndez, balón Mario. Ben movido ahora, balón que chega a Jorge desde o extremo. Primeiro lanzamento e primeira parada do porteiro de Reconquista. Extremo, ahora parada de Darío. Dos lanzamentos que vai no partido, dúas paradas. Corre o Calvo Xiria en segunda oleada. Golpe franco nese pase de Mario sobre Julián. Ordena Alex Gómez o ataque, manda Diego sair por fora, queda desobrado o extremo dereito, o ataque de Mario, lanzamento de nova parada de Reconquista, intenta correr Calvo Reconquista que está un máis, gol de Labartete que pon o primeiro gol neste partido. 0-1, saca rápido Calvo Xiria, vai golpe franco sobre Manu Méndez. Está preparada a cousa, un poquinho de calma. Buen nivel defensivo por parte do Reconquista. Julián aí non foi quen de conseguir a posición. Desdobla outra vez Diego Vega. Sale Jorge por fora, lanza desde fora e gol que pon o empate a 1 marcador. Gol desde 9 metros de Jorge Bouzas, saindo por fora o Calvo Xiria que non fai ningún cambio. Ataque-defensa. Na zona central Jorge, Julián, Alex e Manu nos segundos e Mario e Diego nos exteriores. Primeiro ataque en posicional para o Reconquista con Pablo Galloso, Gerhard e Labartete na primeira línea, Iago no pivote. Boa acción ahora de Galloso, boa asistencia, xogador que desdobrado e pon 1-2. Saca rápido Calvo Xiria e Manu Méndez que pon o 2-2 despois desa finta de brazo, superando a Pablo Galloso. Empate no marcador. La verdad que un ritmo bastante alto por parte do Calvo Xiria, así que Reconquista cando o gol non saca rápido, así que cando recupera corre rápido as transicións. Dobra Pintus
unha das caras novas deste Reconquista. Boa asistencia aí de Labartete a Iago. Pivote tamén, fichaxe da SAR, igual que Pintus, que o ano pasado estaba na Cañiza. Dani Gómez, un xogador recuperado que estaba sin xogar, volve este ano a competir no Reconquista. 2-3 no marcador cando van un pouco máis de 4 minutos. Esa permuta entre Alex e Mario. Boa finta de Alex, que boa asistencia de Julián, pero non é capaz de recibir. Ese lanzamento de Alex non consideran que houbera golpe. Bo repliegue por parte de Jorge Bouzas. Está se queixando Alex que nese lanzamento houve un contacto considerado como golpes colexiados. Si non, incluso ahora hai un colexiado que está no medio do campo que le pide perdón a Alex. Dice que un golpe franco, non pasa nada. Ataca o Reconquista. Cruce para Labartete. Boas axudas ahora de Mario e de Alex, boa defensa. Boa defensa ahora por parte de Julián sobre Galloso. Aviso de pasivo. Boa defensa, boa anticipación de Alex en ese pase a Iago Vidal. Corre o Calvo Xiria. Boa falta ahora feita por Pintos para cortar. E boa parada ahora outra vez do porteiro de Reconquista. Sobre Julián, bo pase a Pintus e boa parada ahora de Darío. Un lanzamento claro de Pintus con moito ángulo e gran parada de Darío. E a gol ahora de Julián para poñer o 3-3. A 3 no marcador. Debe chegar ao minuto 7. Agora vai xogar con Ferjar e po lanzamento penetrando entre 1 e 2. Estaba sendo unha boa defensa do Calvo Xiria, quere correr, boa recuperación de Pintus, que se anticipou a ese pase de Alex Gómez a Manu. Que o Calvo Xiria intenta correr en todo momento. Ataque para Reconquista, que está aí Labartete andándose a ir a Iago por fora. Atacar ahora balón. Pinta sobre Labartete. Lanzamento entre Darío e o Pau. Evitan o gol, corre o Calvo Xiria, vai Diego Vega. Intenta unha vaselina e gol para Diego Vega, que pon un empate no marcador. Vaselina por encima de Jesús Veiga. Pon o 4-4. Intenta Iago o bo pase de 7 metros. Que o pase, Iago xa é un xogador que ven da SAR, xa o ano pasado costounos moito
fixo aquí, a partir de aquí a ao longo da temporada fixo gran temporada, daí a súa fichaxe. Galloso que fai vaselina sobre Darío con o 4-5, decía de Iago, un pivote que moi móvil, que gana moi ben a posición, un gran xogador, gran fichaxe por parte de Fran González, non outra fichaxe no banquillo de Vigo, despois de pasar a estar en Carballal. Ahora vai, gol hora de Álex Gómez entre 1 e 2, penetrou entre Galloso e Pintus, collera outra vez o empate. Sobre Jorge, que quere correr Calvo Xiria, organizado, pero boa defensa, bo repliegue por parte de Reconquista, que ben Manu. 2 minutos aí por ese empurrón de Galloso a Manu, estaba enfadado porque eso non se pode facer, estaba moi desequilibrado. Vai Jorge Bouzas a lanzar este primer 7 metros para o Calvo Xiria, anota para poñer outra vez o empate. Estamos indo sempre por detrás no marcador, non somos quen de poñernos por diante. Primeira inferioridade para a Reconquista, que decide non sacar ao porteiro, xoga con 5 en ataque. Que vai a pivote dende o extremo, presión aí de Manu como dun avanzado, case aviso de pasivo, nova norma este ano. O ano pasado era un pasivo, había 7 pases, neste ano son 4. Bo pase de Barteta a Dani, que anota na zona de pivote. Corre o Calvo Xiria, pero dalle un pouco de calma a Álex, debido a que estamos un menos, hai que estar un pouquiño, quere un ataque máis ordenado. Álex e Mario. Ben, Álex ese amago no aire, botando, deixando que Dani fose o blocaxe, caese, a él pudera penetrar. Volve outra vez o empate, 7-7. Non sei a Jorge que fai ese avanzado, non, agora volve Calvo Xiria en 6-0. Vai a desdobrar outra vez aos 6 metros Dani Gómez. Hai que estar atento a ese xogo. Bo robo no bote de Manu sobre Labartete. Corre o Calvo Xiria, Jorge solo, e parada de Jesús. Gerger foi cerrando, que tiña poucas opcións de lanzamento, xa que o pau largo estaba coberto por Jesús, deixou o corte e foi con todo de Jesús para o lanzamento de Jorge. Non somos capaces de ponernos por diante. Reconquista que xa recupera 7-7 na pista. Pablo, ese pase a Iago, pero foi ben cortado por Julián. Corre Álex para Diego, que non é quen de outra vez de anotar para poñernos por diante. Nova parada de Jesús. Menudo partido está a realizar Jesús nestes 13 minutos que van de partido. Seguimos con este empate. Perdonar, que acabo de dar conta que non é Jesús o porteiro, senón é Pablo. Un fichaxe que acabo de realizar.
este ano conquista o porteiro do Cisne, agora confundido. Hacía unha hora de Galloso que no seu lanzamento en bote baixo por riba do Longueiro. Dicía de fichaxe de Pablo que está na portería, que está a realizar este inicio, gran inicio de partido. Porteiro do Cisne, con grandes minutos o ano pasado conseguindo ese ascenso a Asobal. Este ano pois quería ter máis minutos, xa que no Cisne houve dous fichaxes, o Francini, que xa estaba o ano pasado a final de temporada, como Ramírez, que veu do Teucro, e 2 minutos ese golpe involuntario de Cerca, que xa se descompón un momento de algo na cara, non facían a Alex Gómez. El mismo reconociu no momento. Vai retirar Alex Gómez, vai entrar Chimpo a dirixir o ataque do Calvo Sirio, veterano do equipo, non é maior do equipo, unha tempada máis, que vai a liderar o ataque o Calvo Siria. Ahora mismo está xogando de central, este ano a baixa de David, muchos minutos tamén nese lateral izquierdo. Ataca aí Mario, está no centro, Mario busca Jorge, boa acción, boa continuidade, de novo parada de Pablo, menuda paradón aí, a mano que entrou só, unha parada, non sei o porcentaxe, pero debe ter máis do 50%. Pablo que vai de partido nesta primeira metade. Agora para a Reconquista, que volve a estar o menos, sigue sin ter o porteiro, prefiere Fran xogar con 5 en ataque. Aviso de pasivo. Bola aí, a piques estuvo Darío de parar ese balón, pero acabou entrando. Os sentimentos que fixo Dani, e será Jorge de novo. Lanzador. Parada de Pablo. Partidazo está a facer o porteiro do equipo Vigués. Empezamos cambios no Reconquista, sale Labartete do campo, no extremo dereito entra Pablo Garrido a dirixir o ataque Vigués. Está preparando o cambio, xa que están todos os xogadores do seu banquillo quentando para poder entrar. Acabou perdendo Reconquista, quere correr. O lanzamento de Chimpo, en segunda oleada, foron capaces de detelo. Tiña o brazo libre, foi capaz de soltar ese lanzamento e volver a poñer o 9-9 no marcador, volver a poñer o empate. Pablo Garrido que penetra só, Reconquista e mala comunicación entre Jorge e Julián na zona central da defensa. Chile tamén que hai que dicir que está contando con moitas baixas, sigue Edu, unha selección do ano pasado, hai tempo morto solicitado por Adrián Dubra. Dicía das baixas de Edu Cousillas, que ainda sigue recuperándose desa lesión que tuvo o ano pasado. No partido de onte tamén Toni, unha das incorporacións, o pivote deste ano, tuvo un problema no dedo, tuvo un meñique dislocado, e tamén están problemas con Carlos Varela, Aaron,
complicado, e sobre todo tamén Fran, que xa o ano pasado tuve esos problemas físicos, este ano non foi, ainda non é quen de recuperarse con totalidade. A verdad que se lle bota de menos nesa defensa 6-0 nesa zona central, esa experiencia que foi collendo con paso do tempo Fran, e que agora mesmo está facendo esa parexa ahora tanto Jorge como Julián tamén, e a veces está Alex Gómez, pero bueno, está sendo un inicio de ano, de tempada, de pretemporada, porque ainda seguimos de pretemporada con moitos problemas físicos para o Calvo Xiria, que no día de hoxe tuvo que tirar dura depois de xuvenil Alberto. Agora sí, aproveitou dura para facer os cambios, entran de refresco Martín Fuentes no extremo esquerdo, Gabriel no lateral esquerdo, Esteban no lateral dereito, e o que comentamos o xuvenil Alberto na zona de pivote. Manténese pois Diego, que xa leva todo o partido, Darío tamén, e Chimpo, que entrou fai un pouco polo golpe que recibiu Alex Gómez. Tenemos que preparar o dubra neste tempo morto. Boa acción aí, o cruce, lanzamento de Chimpo, que anota nese lanzamento de cadeira. Está acertado Chimpo nese lanzamento exterior. Falamos da defensa, está ahora Gabriel e Alberto. Ahora Dubra non quere facer cambios, non sei se está, creo que Julián, nadie foi ao cambio para facer esa defensa. La reconquista Pablo Garrido en ese encuentro contra Alberto, boa recuperación aí de Martín. Darío, que saca rápido sobre Chimpo, e gol de Chimpo, e por fin nos ponemos por diante. Era Chimpo que tiña que facer o cambio, xa que foi ahora facelo para que entrase Julián e facer ese 6-0 zona central con Gabriel. Por diante despois de 20 minutos de partido do Calvo Xiria, 11-10. Creo que falta en ataque, mas puido ser, non decidiron así os colexiados. Sigue defendendo moi ben aí Gabriel, boa anticipación de Julián, ese pase de Pablo a Iago. Corre o Calvo Xiria, Esteban, que busca a Diego no extremo. Pisando. Había sido parada de novo de Pablo. Ahora parada de Darío, que tamén está tendo un nivel altísimo neste partido. Corre Julián polo centro, bo pase sobre Diego, e nova parada de Pablo. Sigue mantendo ese alto porcentaxe de paradas Pablo González, un gran fichazo realizado por Reconquista. Un poquinho atascado ahora os ataques do Reconquista, busca ese xogo con doble pivote. O pase de Pablo sobre Iago, que ahora sí bate a Darío. Saca rápido Calvo Xiria. Decretan pasos de Martín. Eu creo que solta o balón antes de caer, foi correr en pasos, xa que ese erro foi provocado por unha anticipación. Conquista para robar. E agora
Balón para Reconquista para volver a ponerse por diante. Vuelve a xogar con ese doble pivote, que esta vez é Pablo, para que ahora xogue en primeira línea Gerhard e anota poñendo 11-12. Vai Gabriel, bo lanzamento de Gabriel, que como me deixen chegar aí, ten ese lanzamento espectacular. Gabriel que este ano ten que coller moita máis responsabilidade nese ataque do equipo carballés. A baixa de David, pues vamos necesitar máis ese lanzamento exterior tanto de Chimpo, que xa era da partida, como Gabriel agora tamén vai ter máis minutos nese lateral esquerdo. Xa digo que ten un lanzamento que xa lle gustaría a moitos xogadores, ten que confiar en el, sempre o digo. Ataque aí de buscando a Iago, hai recuperación do Calvo Xiria, quere correr pero algo desordenado para o ataque Julián e Gabriel. Ataque ordenado, non foron capaces de Reconquista de sacar, de facer o cambio, de aí a defensa 5-1. Chimpo nese lateral esquerdo, ataca Esteban, pero ben defendido aí por Iago. Chimpo que lanza, e parada outra vez de Pablo, o balón que lle batiu no pé esquerdo. Ataca outra vez Reconquista xogando con ese 4-2, blocaxe ahora de Julián. Está os ataques de Reconquista xogan con ese desdobramento dun primeira línea e despois buscar ese 1 contra 1 na zona central. Sale Iago por fora para facer ese 1 contra 1 contra Julián, un pouco atascado, hai aviso de pasivo. Acción de Pablo, que vuelve a poner a 12-13 con ese lanzamiento por arriba de Darío. Sus cambios, sale del campo Julián, entra Chimpo para dirigir el ataque. Sale Martín Fuentes por fuera. Boa acción de Chimpo, que amagou nese lanzamento. Sí, 2 minutos claros de Pinto nesa acción anterior sobre Gabriel, deixou continuar o colexiado ben feito. En ese amago de lanzamento de Chimpo foi quen de penetrar, poñer o 13-13, o máximo goleador do partido. Chimpo é o que está tendo máis claridade no ataque carballés. Axuda a Gabriel, xa que podía sacar moito máis Iago, pero foi quen de defenderlo ben Gabriel. Fly, non iba a ser capaz de collelo e intentou golpealo Pablo Garrido, o balón que se foi por fora, corre o Calvo Xiria, Julián. Gabriel, que recibe o golpe de Labartete.
Siria, esa pelota entre Chimpo e Gabriel. Como pase de Chimpo. Aviso de pasivo. Van 3 pases, por lo que me pareció escutar que os colexiados queda un pase. Vai ser lanzamento de Chimpo, pero parada de Pablo. Lanzamento fácil para Pablo. Lanzamento centrado. Nos últimos 2 minutos desta primeira metade, empate a 13 no marcador, recupera, reconquista a igualdade. Fomos capaces de aprovechar esa superioridade neste último ataque. Los temos que la reconquista cerca de esa zona central ahora con esa pregunta con Garrido. Boa defensa de Julián. Golpe Franco, sigue con doble pivote, reconquista. Pase sobre Yago, gol de Yago, que é un fantástico pivote, que gana moi ben a posición, tamén reconquista, sabe xogar moi ben con él. O lanzamento de Julián ao pau. Esta segunda oleada, lanzamento sorpresivo, pero por pouco non anotou. Ataque ahora ao reconquista, que vai un gol por riba no último minuto desta primeira metade. Pablo Garrido, esa penetración. Gabriel. Segunda oleada, el golpe Franco. Deixase o banquillo Carballés dese golpe sobre Gabriel. Os colexiados só indicaron o golpe Franco. Cambio de defensa para este último ataque Carballés 5-1. Sobre presión sobre Chimpo. Ataca Esteban. Boa defensa ahora de reconquista. Últimos 10 segundos, moita presión sobre Chimpo. Aviso de pasivo. Hai que lanzar. Con exclusión para Dani, asinalan un golpe Franco ao final. Había dúbidas se era 6-7 metros. Será Gabriel, que xa nos ten acostumados a anotar nesas accións. Xa a tempada pasada xa anotou algún gol nesta acción. Superou o blocaxe, pero estaba Pablo aí atento, verdad que o lanzamento foi centrado. Final desta primeira metade, destes primeiros 30 minutos, 13-15 para a reconquista. Partido no que destacan a actuación de Pablo González na portería e tamén Iago nese pivote. Por parte do Calvo Xiria destacar a Chimpo nesa faceta goleadora, foi o que tuvo as ideas máis claras. Vamos ao tempo de descanso, 13-15 no marcador. Vémonos á volta destes minutos de descanso. Adiós.
Benvidos de novo a este partido. O primeiro ataque para o Reconquista, lanzamento de Galloso que vai fora, marcador 13-15. E agora é o primeiro ataque desta segunda metade para o Calvo Xiria. Ataque en superioridade debido a esa última exclusión da primeira metade. Se pase a Alex sobre Julián, que non é quen de coller. A penetración de Alex, gol de Alex. Hubo cambio na portería do Reconquista despois da primeira metade, desa gran primeira metade realizada por Pablo. Ahora sale Raúl na portería, tamén hai cambio na portería do Calvo Xiria. Sale Antonio. Estos amistosos son para estas cosas, para que xoguen todos, collan sensacións de partido, de competición. Xa que quedan 2 semanas para ese inicio. E gran parada ahora de Antonio, ese lanzamento de Galloso. Saca rápido ahora Antonio, lanzamento de Martín. E boa parada de Raúl. Ese lanzamento de Martín desde o extremo esquerdo. Volven a ser protagonistas os porteiros neste inicio da segunda metade. 14-15 no marcador. Dirixe o ataque Labartete. Primeira línea que é a que iniciou a primeira metade. Gerhard, Galloso e Labartete. Pérdida de balón de Labartete. Corre Calvo Xiria, vai Diego Vega en bote, pero mala decisión aí de Diego. Martín xa estaba dentro de 6 metros, era imposible que recibira ese balón, había que ter un poquinho máis de calma. El novo balón para a Reconquista. Sale Dani por fora, desdobra o extremo dereito. Boa defensa de Julián sobre Labartete. Bo nivel, pero bo pase Labartete sobre Pintos, que anota polo pau largo. Poñer outra vez o máis 2 para a Reconquista. Saca rápido, vai Diego Vega. Gol de Diego Vega. Tras os lanzamentos de Pintos, Reconquista non replegou sobre esa zona e puido penetrar só Diego Vega nese rápido saque do Calvo Xiria, que fai sempre. 15-16. Lanzamento de Bartete ao pau, bo lanzamento que realizou. Corre Diego Vega nese contraataque sacado por Antonio. Novo gol de Diego Vega que pon o empate no marcador 16-16. Bo inicio desta segunda metade. Calvo Xiria correndo como lle gusta a este equipo sempre, sacar rápido, contraatacar. Ahora ataque Reconquista un pouco desordenado. Acción ahora de Labartete sobre Alex Gómez, ben defendido. Aí Galloso sobre Julián. 7 metros, boa acción do Reconquista con continuidade, con un pase máis. Sacando eses 7 metros que vai a ser Pablo Galloso, que anota. Volve a poñer por diante o conxunto vigués 16-17.
Miguel Gómez, penetración de mano, boa axuda, chega o balón a Diego, el lanzamento longueiro, rexaite de Julián e vai a golazo. Despois de recoller ese rexeite detrás do lanzamento de Diego, ese balón ao pau largo, quedou no pau e volve a poñer o empate no marcador. Cambio de posición entre Labarteta e Pablo Galloso. Lanzamento de Pintus e anota polo pau corto, entra debaixo da perna de Antonio. 17-18, corre o Calvo Siria, pero frena o ataque debido a ese bo repliegue defensivo de Reconquista. Boa defensa de Reconquista, continuidade. Alex que sinalan golpe franco. Calvo Siria, gol do Calvo Siria. Desdobra Martín, xoga mal, lanzamento dende fora de Mario e anota. Bo gol aí de Mario, xogándose 2-2 con Julián, que no último momento decidiu lanzar dende fora e anotar ao pau largo. Partido moi igualado, máxima ventaxe foi para a Reconquista de 2 goles. Sempre a maior parte do tempo estuvo Reconquista por diante. Calvo Siria foi capaz de poñerse por diante en algún momento e agora corre para volver a poñerse por diante despois dese erro. E agora Julián anota dentro do pivote tras o pase de Alex. Agora Reconquista. Lanzamento de Pablo moi fora, por enriba do longueiro, saca rápido Antonio sobre Martín. Boa nota en contraataque, gran saque de Antonio, tempo morto solicitado por Fran González. Bo inicio desta segunda metade, 8 minutos e medio que van de partido. Máxima ventaxe para o Calvo Siria, un máis 2, 20-18. Bo nivel defensivo e sobre todo correndo con moito sentido, como lle gusta facer a este equipo. E por lo que sei tamén a idea de Dubre ainda é correr algo máis, xa que ve que é unha das armas máis importantes deste equipo, aproveitando pois esas saídas rápidas en contraataque tanto Diego Vega como foi a hora de Martín ou Jorge tamén na primeira metade. Xogando con esa defensa un pouco presionante, sabendo desta deficiencia en altura que podemos ter con outros lanzadores, como neste caso de Pablo. Xogamos con presionándoles máis, chocando máis arriba, e ao mellor creando un pouquiño máis de dúbidas. Agora veremos que decidiu Fran González para este ataque neste tempo morto. Mario Cancela, que intentou facer a típica que fai Jorge de esperar ao cambio e sair para intentar roubar o pase, pero Dani viuno moi ben. Boa defensa aí de Martín, moi ben de Martín, saltando a ese impar. Bo nivel defensivo nesta segunda metade por parte do Calvo Siria. Corre Martín e anota Martín. Poñero 21-18.
máxima ventaxa do partido para o Calvo Xiria, que está a realizar unha segunda metade moi completa. Bo pase de Navartete, que ao extremo dereito, que anota en vaselina sobre Antonio. A 19 cando chegamos ao minuto 10 desta segunda metade. Erro aí de Alex buscando ese pase moi complicado sobre Martín, que acababa de desdobrar. Era ben parado por Martín, intentou correr, pero boa decisión, xa que estaba Navartete diante del, non decidiu arriscar, decidiu parar e atacar en posicional. Ataca aí Mario Cancela sobre Gerhard, bo pase polas costas de Alex, boa parada, lanzamento de Martín de Raúl. Necesita esas paradas de Raúl Reconquista para tentar acercarse no marcador. E ahora gol de Dani, que poñerse es acercarse a un gol, o que decía, para parar ese acerto que estaba tendo o Calvo Xiria. Necesitaban esas paradas de Raúl, como así foi, e corriu, aproveitou ese desorden na defensa con ese paso sobre Dani, que anotou no pivote, poñendo 21-20. Dobre cruce do Calvo Xiria, boa continuidade, que ben, 7 metros, boa continuidade na primeira línea, con un pase de Mario sobre mano que penetrou entre 1 e 2, 7 metros que vai a lanzar Julián. Raúl, que se queda na línea, pero Julián quer debater a Raúl, poñendo 22-20. Ordeno ataque Navartete, a pesar de estar neste lateral dereito, pon a Dani entre 2 e 3. Lado esquerdo, para xogar el e ir a desdobre, para buscar ese 1 contra 1 de Pablo e de Gerhard. Navartete tamén foi excluído, despois Mario Cancela, eran 2 minutos claros. Navartete, que se revolveu tamén, o expulsou o colexiado, e Dubra, que tamén protestou dicindo que eso non tiñan que ser 2 minutos, sino que ao revolverse consideraba Dubra que tiñan que ser algo máis, e tamén o expulsaron. Así que quedamos con un menos para a Reconquista e 2 xogadores menos para o Calvo Xiria, 5 para 4 neste ataque de Reconquista. Navartete, que xa levaba varias accións tendo piques con Julián cando estaba en pivote, e agora nota Dani en ese pase de Gerhard sobre Dani no pivote. Se dicía que Navartete xa tiña varias accións, xa Fran avisou no adestrador de que se relaxara un pouquiño, pero el seguiu, incluso lle pediu explicacións agora de por que se revolviu así. E agora Dubra, creo que, se non me equivoco, é a primeira exclusión para o Calvo Xiria, decide non sacar a Antonio, decide xogar a ser 4 para 5. Ataque de Julián, balón a Diego, extremo, que lle escapa. Balón que lle chega claro ao extremo dereito, que anota polo pau corto para poñer un empate no marcador. 22-22.
ambos los conxuntos deciden que nas inferioridades, aunque, bueno, para reconquista de superioridade non retiran a porteiro nas anteriores inferioridades. Dubra tampouco decide xogar pois con máis espacios como pode haber agora. Aviso de pasivo, hai golpe franco sobre Manu. Lanzamento de Julián, a parada de Raúl. El balón ahora, despois desa ventaxa, conseguiu de máis 3 Calvo Siria. Balón ahora para Reconquista, para volver a ponerse por diante. Chama Pablo Galloso, bo pase sobre Dani no pivote e boa parada de Antonio. Ese lanzamento só que estaba Dani nos 6 metros. Corre o Calvo Siria, pero ben defendido aí por Dani, que se lamenta dese erro no anterior lanzamento. De Alex Gómez, balón a Mario, que dá ese pasa a Diego e anota. O largo por a parte de arriba. Se anota o gol número 23 para Calvo Siria. Fai cambios agora Fran, sale Pintus. Dubra tamén está preparando cambios. Está Gabriel e Chimpo encendo para entrar. Pase aí e anota. Pase de Pablo Garrido, que saliu despois desa expulsión de Labartete para dirixir o ataque. Cambio defensivo, 5-1 por parte de Fran González. Intentar cortar un pouco ese xogo contra a continuidade que estaba tendo Calvo Siria. Desdobra Diego Vega ao pivote, balón que lle busca Alex, pero ben defendido ahora por Gerhard. E aviso de pasivo. Nova defensa de aí de Gerhard nun segundo sobre Alex Gómez. Aviso de pasivo. Arriesgou Alex nese saque. Bo roubo, despois foi de Pablo Galloso, que iba só, confiouse, pero Mano é un xogador que non se rinde nesas accións, chegou por detrás e rouboulle ese bote. Sete metros nesa acción sobre Alex Gómez. Vai cambio na portería, sale Raúl, ahora sí que entra Jesús, que dixino na primeira metade. Así que sale para intentar deter ese lanzamento de 7 metros que vai ser Julián de novo. E anota de novo Julián ese 7 metros, máis un para o Calvo Siria.
Desdobra Xosé. Boa parada aí ese lanzamento de Gerger de Antonio. Saca rápido como sempre sobre Diego e anota. Xa ten o primeiro que fai Antonio nesas accións é mirar a Diego, que falábamos antes. Xa saen moi rápido os exteriores do Calvo Xiria despois de parada de recuperación, e Antonio xa leva varios pases sobre Diego, que sempre está un poquinho máis adiantados de os defensores do Reconquista, e pon outra vez ese máis 2 para o Calvo Xiria, que ahora Reconquista é capaz de recurtar ventaxes. Acción de Chimpo, saliu Gabriel nesa primeira línea en vez de Mario Cancela. Acción de Gabriel, ataca Gabriel, vai Manu. Defensa interior de Gerger por desdobrar, por pasar por 6 metros para chegar a axuda. El mismo recoñeceu, e de novo Julián nos 7 metros. Que bo lanzamento por enriba da cabeza de Jesús. Gran lanzamento de 7 metros de Julián. Volvemos a ter esa ventaxa de 2 goles. Sae por fora Dani, que volve a ocupar esa zona de pivotes xunto dos de xunto Mano. Continuidade e boa acción aí sobre gol de Dani Gómez no pivote. Aí Diego non deu tempo, chegaba a esquina. Gabriel contaba con que tuvera aí. Balón perdido. Van xogar ahora Reconquista con 7. Retira o porteiro, entra Pinto neste extremo dereito. Quere practicar Fran González este xogo de 7 para 6. Erro, é verdad que Pinto xa estaba replegando. Dani intentou pasar, pero foi perda. E ahora rápido contraataque de Manu, penetrando, típica penetración entre 1 e 2 para volver a poñerse máis 2. E Dubra decide cambiar a defensa 5-1 tras ese xogo de 7 para 6. Quere crear dúbidas nesa circulación de balón. Tamén ten que haber moita circulación de pernas para poder chegar a ese xogador máis que ten en ataque Reconquista. Balón que chega a Pintus do extremo dereito e anota, rectificando, bo gol. Saca rápido Chimpo pasa sobre Julián de Chimpo, pero balón entre Jesús e a Madeira evitan que Julián poida anotar. E balón agora para Reconquista a volver a poñer o empate no marcador. Un pouco atascado este ataque. Paso sobre Xosé Costas, que decide non tirar o balón a Iago, que está nos 6 metros solo, e anota, poñendo 27-27. Quere correr, pero decide bora parar Gabriel. Hai cambio, sale mano medio da pista, entra Esteban no ese lateral dereito. Estamos entrando nos últimos intres deste partido,
de momento con empate no marcador. Vai Gabriel, lanzamento de parada de Jesús, rexeite para Julián, bo rexeite, mantemos a posición de balón para secar a pista. Cando faltan 6 minutos e 6 segundos, o marcador reflexa un 27-27, partido moi igualado. O que estamos a ver, creo que a máxima ventaxe foron 3 goles para Calvo Xiria, pero sempre foi un arriba un abaixo o conxunto carballés. Ahora que estamos a ver un bo partido de pretemporada. Hai este cambio defensivo agora, 5-1 con Jerjas nese avanzado. Diego que sale por fora, vai Chimpo, amaga con bote, e golpe franco de Dani sobre Chimpo. Sigue ese desdoblamiento de Diego Vega, tempo morto de Dubra. Sí, non sabíamos se era tempo morto tamén outra vez para secar, pero si sí, tempo morto para Dubra, a ver que prepara a este ataque. Creo que ainda non estaba sinalado o aviso de pasivo. Veremos a pizarra do adestrador. Tamén se está a disputar o encontro, primeira xornada do senior femenino do Calvo Xiria, que se desplazou a Vigo a xogar contra Lavadores. Polo que vexo o marcador agora mesmo é 29-27. Non sabemos, non ve na aplicación en que minutos se encontran, pero tamén empezou a 7, non ha de quedar moito. Pero 29-27 para o equipo vigués. Ataca aí Esteban, intentando penetrar entre 1 e 2. Boa defensa aí tanto entre Pablo e Xosé. Ese permuto entre Chimpo e Gabriel. Bo lanzamento ahora de Gabriel para anotar. Cando lle deixan chegar aí é moi complicado, pois para un porteiro, xa que non hai colaboración de blocaxe, non hai un contacto. Aí Gabriel, con esa potencia de lanzamento, foi outra vez capaz de anotar. Sigue Reconquista xogando con 7. Calvo Xiria que defende 5-1 con Martín nese avanzado. Boa acción, boa continuidade, bo pase de Carlos sobre Iago nesa zona de pivote, que está a facer un grandísimo partido para poñer o empate. Boa acción de Chimpo agora con ese amago de lanzamento e entrando polo seu punto débil, similar a unha que realizou na primeira metade. Agora os ataques están se impoñendo as defensas, xa que estáse anotando con facilidade, é verdade que Reconquista xogando con un máis, con ese 7-6 a piques de perder. Non sabemos e 2 minutos para Pablo Galloso por ese empurrón sobre Chimpo. Estou vendo que, claro, en esa acción non foi Reconquista capaz de facer o cambio, estaban sin portero. Ora, nesas accións non se pode defender. Non sabía era si eran 7 metros, non sei,
A verdade que Chimpo non estaba en posición do balón, aquela daí que non decidiran pois os 7 metros, pero superioridade de balón a Martín, que intenta ese lanzamento por enriba, e boa parada de Jesús, que era unha acción moi boa, pero a verdade que Martín non está tendo moito acerto dese extremo esquerdo. Das paradas de Raúl e máis de Jesús, que están facendo un gran encontro nesa zona de extremo. Vai Pintos do extremo dereito e anota en inferioridade o Reconquista. Últimos 3 minutos con empate no marcador. Corre o Calvo Siria a piques de roubar. Pintus, o balón sigue sendo a Calvo Siria, que xogará con superioridade. Vemos que decide Gabriela esa permuta. Ataca Esteban, balón a Diego dentro do extremo e anota polo pau corto, volvendo a poñer a Calvo Siria por diante. Están informando que falaba antes do partido do Calvo Siria feminino, que xogaba o primer partido en Lavadores, que rematou con esa derrota 29-28, unha pena este primer partido para o Calvo Siria, xa que viña dunhas boas sensacións na pretemporada, inicia a liga con unha derrota na cancha viguesa, 29-28. E agora aquí encontrámonos nos últimos 2 minutos de partido. Lanzamento de Esteban e anota de Esteban para poñer o 31-29. Bo gol en apoio de Esteban. Ataca, vai Pintos desde o extremo dereito e non, creo que chegou a tocar a Antonio, pareciume escoitar desviar ese balón. É verdade que fará un ataque, queda o último minuto, temos que facer un ataque un poquinho máis largo. Intenta presionar o Reconquista con Labartete nese avanzado e Garrido sobre Chimpo agora mesmo. Un pouco de calma, ataca Esteban, bo pase sobre Julián, el golpe franco, pasan os segundos, é o que nos beneficia manter esa posición. Hai agora aviso de pasivo, bo roubo ahora de Gerhard e corre rápido, vai Xosé ante Antonio, e boa parada de Antonio, importante, xa que en caso de anotar seguramente arriscara un poquinho máis Reconquista, consigue facer saque algo normal, que Chimpo estuvo rápido. Bo gol agora de Diego para poñer o 32-29. El lanzamento rápido de Gerhard ao pau e remata o partido con este 32-29. Victoria para o Calvo Siria, que lle devolve esa diferencia do partido da semana pasada, que tamén foi un máis 3 para a Reconquista, pero aquí o de menos son os resultados. Ao final estamos preparando ese inicio de temporada para o fin de semana do 17-18 de setembro, ese partido que o Calvo Siria empezará a xogar na casa contra a SAR de Redondela.